A orixe destas augas nace no corazón do Val de Verín, nun entorno xeolóxico privilexiado, formado por rochas graníticas e metamórficas. A choiva que cae sobre este territorio infíltrase de maneira natural nestas rochas, circulando lentamente ao longo de anos a través dun sistema de fracturas naturais subterráneas. Durante esta longa viaxe xeolóxica, a auga atravesa o acuífero Vilar de Bos Laza, onde adquire de maneira natural os minerais que definen o seu carácter único: bicarbonatada, sódica e de mineralización equilibrada, o que garante a súa calidade. Ao emerxer no manancial de forma pura, a auga de Cabreiroá presenta unha composición estable que reflicte o percorrido que seguiu, converténdose nun auténtico tesouro do patrimonio hidroxeolóxico galego. O resultado é unha gama que inclúe auga mineral natural sen gas e augas con gas embotelladas en diferentes formatos, que se adaptan a todos os estilos de vida. Este recurso natural singular destaca pola súa calidade e pola xestión sostible e responsable, que garante a súa protección para as xeracións futuras. O manancial de Cabreiroá é un exemplo vivo de como a auga mineral, un recurso esencial para a vida, representa a riqueza natural e a historia do Val de Verín, un enclave único en Galicia que seguimos coidando e preservando día tras día.